En Galicia, en Lugo, na súa terra natal, don Darío Rivas recibiu a máis alta condecoración do principal organismo da provincia. Nun acto solemne, o que acudiron autoridades, entre elas moitos alcaldes, querelantes, vítimas, asociacións, familiares e amigos. O Salón de Plenos da Deputación converteuse o día 31 de xullo de 2014 en a persona de Darío Rivas nunha homenaxe e recoñecemento ás vítimas do franquismo. Presidente da Diputación Provincial de Lugo, señor vicepresidente, señor alcalde do Concello, señor cónsul xeral da Argentina, diputados provinciais, alcaldes, familiares, vítimas, querellantes, membros de asociacións para a recuperación da memoria histórica, familiares de don Darío, amigos, veciños, miñas donas, meus señores. Don Darío Rivas, cando naceu en Castro de Rei, é fillo de Severino, da parroquia de Loentia, bon alcalde e bo pai, asesiñado en Cortapezas en outubro de 1936. Don Darío Rivas Cando, bon home e bo fillo, cumpliu o mandato de honrar os pais, alimentando o amor e mantendo a lealtade á súa memoria no transcurrir do tempo. Dende que soubo do asesinato do seu proxenitor, sendo un neno emigrante, alimentou a esperanza de recuperar o seu corpo, adicando os seus esforzos a combatir a mentira que pretendía roubar a dignidade do seu pai, a mentira e o silencio. Dende os 17 anos, idade que tiña cando soubo do crime, indagou, buscou, teimou, procurou nas lembranzas dos outros, furgando no baleiro frío do esquecemento. Regresou dúcias de veces desde Argentina, sempre ca mesma ilusión, como respondendo a unha chamada. E, finalmente, no ano 1994, soubo do lugar onde estaba a foxa dun home importante. Como lle dixo a veciña de Portomarín, cuya familia está agora con nós. A fosa anónima que acollía o corpo do seu pai. Soubo pola xente que en silencio mantivera na memoria aquel feito horrible. Soubo tamén entón como o velaran, como atendera a boa xente que non o coñecía. Don Darío conseguiu no ano 2005 que o corpo do seu pai fora exhumado pola ARMH, a Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica. Cumpriu así o soño de darlle sepultura cos seus no Panteón de Loentia. Sí, o pai era enterrado definitivamente por su hijo mimado, de novo, en Castro de Rei. Viñeron despois as homenaxes, ca veciñanza toda de Castro de Rei volcada, e a rúa dedicada a Severino, o alcalde. Darío Rivas estaba satisfeito. Para él, un home novo, rexo e forte, de conviccións profundas e de sentimentos firmes, os seus 94 anos mantén en pé un compromiso que vai máis alá do seu pai. O compromiso agora é teimar por redimir a memoria de todos cantos padeceron persecución e morte. En pé, porque decidiu que a vida non ten sentido mentras existan injusticias, mentras non se repare o mal realizado, mentras alguén sufra. Así el e os nosos amigos desde Argentina decidiron entregarse ao esforzo de dar voz aos que non tiñan voz, de procurar xusticia para os que o sufriron tortura, morte ou desaparición. Velaí a razón de que o apoyen e acompañen tantas asociacións. El, don Darío, érguese como un facho potente e luminoso para todos, mantendo o ánimo dos que ás veces xa non temos forza, axudando a nos manter ergueitos. Por iso propuxemos desde a ARMH da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, os amigos e a familia,
este recoñecemento para que desde os nosos representantes públicos podan participar tamén dun xeito oficial deste compromiso e compartir as arelas de don Darío Rivas na procura da verdade, da xusticia e da reparación. E tamén porque don Darío Rivas é unha excelentísima persona. Darío, falarei de ti. Fareino para que guardemos na memoria un gran valor hoxe case perdido. Un valor imprescindible para superarnos, para humanizarnos, para tocar terra e renacer dos soños, aínda dentro de todo aquilo que semella imposible, rompendo os moldes do individual e egocéntrico. É o valor da amizade. Da amizade sen fisuras, sen dúbidas nin vacilacións, sen soberbia ou prepotencia, cunha humildade digna de envexa, nunca victimista nin resignada, sen autoenganos nin déficit de honestidades. E cunha educación coidadísima, os que o coñecedes sabédelo, e exquisita. Darío foi e é o amigo do meu pai. Por extensión, amigo de toda a familia. Por extensión, amigo dos nosos amigos e por extensión, amigo de todos nós. E os que, como a nós, queiran servir á memoria e recoñecerse nela. Darío é aquel que viña nos veráns a casa, vestía raro, seguindo a moda da lá, home falangueiro e simpático que move aínda hoxe o nariz e o bigote, acompasando inxeñosas grazas do seu falar arxentino nomás. Os ollos sempre lle quedan pequeniños e agachados, detrás dese enorme nariz cun enorme sorriso cativador. Saúde e cante ben. Cuando pienso en él, lo veo como si de un caballero andante se tratara, y su lucha tiene mucho de quijotesca. Cuando nos presentaba un objetivo más, aunque le apoyábamos, tampoco se le puede parar mucho. Siempre pensábamos que era muy difícil, que era demasiado idealista, que muchos lo habían intentado antes, pero ahí estaba él, consiguiéndolo, llegándolo aún más allá de sus propias expectativas. En mi primera visita a Argentina, la acababa de perder a su compañera de vida, Clotilde. Cuando la visitamos, me señaló el trozo de tierra donde estaba y me dijo: «Ves, es lo único que yo necesito ahora, un trozo de tierra donde descansar al lado de mi mujer». Me transmitió tanta serenidad con ese mensaje tan dramático que, sin duda, creo que fue una de las mejores enseñanzas de vida que nadie me haya dado jamás. Hoy quería compartirla con ustedes. Solo me queda agradecer a la Diputación, con su presidente a la cabeza, y a todos los presentes este homenaje, que, como les dije, nos llena de orgullo de ese tío al que nosotros ya admirábamos. Agradecer al tío por ser un ejemplo de vida y de lucha para todos nosotros. A súa loita e os obstáculos que tivo que sortear polo camiño simbolizan o que supuxo a transición como pacto de silencio entre elites do réxime e certos sectores da oposición, que supuxo unha continuidade, unha mera reforma do franquismo en troques dunha creba democrática que demandamos moitos e moitas. Como resultado, a lei de amnistía actúa como unha lei de punto final que non permitiu xulgar os responsables dos crimes da ditadura. Como pode ser que haxa que recorrer a tribunais arxentinos e ao dereito internacional despois de case 40 anos de morrer o ditador, para reclamar xustiza e reparación polos crimes cometidos ao amparo dese réxime? Neste salón que hoxe é un templo da palabra democrática, donde se pode debatir democráticamente, pero que tamén sabe este salón do sufrimento de moitos lucenses, hoxe celébrase un homenaxe non só a Darío, senón a tantos e cantos Daríos hai neste mundo. Moitas grazas, Darío, pola túa existencia, polo teu exemplo e pola túa lección continua. Como aínda che quedan 1000 primaveras máis, sigue dándonos esa lección. Moitísimas gracias, Darío. Le voy a pedir algo.
que me hagan el favor, que siempre fue mi intención, y les voy a pedir que nos pongamos de pie todos. Voy a pedir un minuto de silencio. Darío é coñecido por seguir ao pé de cada día a facer historia do nome do seu pai, Severino Rivas Barja. Un labrego demócrata que tivo unha destacada traxectoria vital e política que iniciou de ben novo como activo militante contra a dictadura do xeral Primo de Rivera e que posteriormente apoiou de xeito decidido a Segunda República Española. Despois de gañar tan só 2 días antes as eleccións municipais a coalición republicana socialista. A súa afouteza pola recuperación da memoria histórica é o froito de toda unha vida de esforzada loita na procura por manter viva a verdade e a xusticia a prol dos dereitos humanos. É por iso que o seu nome supón, xa a estas alturas, xunto ca de outros e outras, tamén pioneros nesa causa, un referente exemplarizante en Galicia, en España e en Arxentina.